O Executivo boirense informou da marcha das obras de rehabilitación que se están a levar a cabo actualmente no Pazo de Goiáns. Dende o Concello confían en que se poidan ir reducindo os prazos de execución sobre os tempos inicialmente previstos, fixados para o verán de 2021. Na actualidade avanzan a moi bo ritmo os traballos de limpeza, estabilización e recuperación das fachadas do inmoble, que xa se realizaron nun terzo do Pazo. Para a instalación da cuberta prevista xa para o final do verán, son fundamentais as tarefas de estabilización das fachadas e recuperación das cabezas dos muros. O obxectivo é facelo antes da chegada do inverno, para que o Pazo estea totalmente protexido e poder realizar así as tarefas de acabados interiores. As actuacións no inmoble, que roldan o €1.000.000, incluirán, ademais da súa rehabilitación, o acondicionamento da finca, para convertelo nun espazo amplo, diáfano e versátil, e poder acoller nel diversas actividades como exposicións ou eventos.